Las mujeres todas. Así, con música, claman por igualdade as mulleres de Poio. O coro da terceira idade da Casa Rosada protagonizou os actos centrais do 8 de marzo na localidade. As mulleres do colectivo encargáronse de interpretar unha canción creada expresamente para esta xornada. Tamén se deu lectura a un manifesto. O texto serviu para poñer en valor o papel da muller na sociedade en igualdade co home, tamén para reivindicar unha localidade libre de violencias machistas. Na desigualdade entre sexos está a raíz da violencia de xénero, que no noso país acabou con vida de 984 mulleres desde 2003, cando se comeza a contabilizar os asesinatos machistas. Para acabar con elas son necesarios instrumentos específicos, como a Lei de Violencia de Xénero, que foi pionera en Europa. Tentar confundila coa doméstica é devolvela ao espazo privado, invisibilizando o seu carácter machista, en lugar de considerar a protección das mulleres e os seus fillos e fillas un asunto de toda a sociedade. Nos actos tamén participaron varias xogadoras do equipo de fútbol sala Poio Pescamar de Primeira División. Bien, es cierto que nosotras aquí en Poio no podemos tener queja porque hay 8 jugadoras cotizando y se toman muy en serio las cosas aquí, pero sí que es cierto que hay equipos de nuestra liga que hay jugadoras que están sin unas condiciones que aquí por ejemplo tenemos y nos gustaría que todas las tuvieran. Entonces estamos aquí un poquito pues para reivindicar pues el feminismo también, pero también en el deporte, que sobre todo nos afecta porque todavía se sigue considerando el fútbol sala, en este caso, deporte de hombres. E creo que melloramos un montón, non? De feito, pois no noso clube somos 8 xogadoras profesionais, en Galicia pois tanto Pollo como Burela son equipos casi profesionais ao 100%, eso fai 4 ou 5 anos pois sería inviable, non? Creo que estamos crecendo, aínda que sexa a pasos pequeniños. Ademais deste acto, en Combarro tamén se organizou unha colgada de mandís ao redor da Praza da Chousa, facendo saber que tamén elas están en folga.